Dime. En que te inspiraste en facer o libro do o meu gato o poeta? Pois eu inspirei-me no gato, basicamente. O meu gato é bastante rebelde, non? Mira, para que vexas que rebelde, eu teño un can que se chama Nudo. E o gato chamase Tormenta. E iso xa di como é o gato. Pero ademais, o normal, non? É que a nube, pues, empuxa as tormentas para fora, non? Esto é o revés, é a tormenta que empuxa a nube. O can, cando ve o gato, fuxe. Non quere saber nada dele, imagínate como é, era cárrate. E entón, pois, con ese gato, eu non tiña máis remedio que inspirarme, non? Porque ademais é un verdadeiro gato poeta.